tal? ¿Cómo andáis? Saludos de Gordillo. Bienvenidos a Reguncho Gamer Podcast, capítulo, episodio 62. Dentro de 62 se da un episodio 4, volumen 4 de bandas sonoras, porque hoy, pues, ya de tradición, con cada tempada, un especial de bandas sonoras. Algunas bandas lenguas dirán, ¿qué coño no entiendes tema? ¿Qué coño de esto? Porque sí. Bueno, pero que hay chicha, y aparte, hoy metedes también vos bastante chicha no programa de hoy, así que hoy prepárate vos os vosos pasos más malignos, porque imos más malvados, porque hoy imos con músicas de jefes de bosses de videojuegos. Para esta aventura de hoy está por final, no al final, porque es las primeras que estivo, no, instalada. ¿Qué tal, muy buenas? Buenas, ¿qué tal? Llevaba una semana sin vir, botábamos moito de menos, a verdad. Pero, bueno, ti a Semana Santa la veas de outra maneira que levamos Rita Mese, que é máis lúdica. Igual, pode ser. Entón, por iso, eu entendo. Toda... O resto que son moi... O resto de Reguncho Gamer, se a Rita Mese estamos aí, logo o resto son a copia. O sea que non... Eso vai todo aí... Vai todo ben posto. Pois mira, volvemos de Semana Santa con novas aquí interesantes fricción no recuncho, e tamén moi agradecidos porque estreamos patrocinio. ¡Bien! A partir de hoxe, tanto no podcast e tamén no resto de contidos de Recuncho Gamers, pois acompáñanos a xente de Alita Comics, que é unha saga así, unha tenda, un grupo familiar de bandas. Son unha saga de tendas, efectivamente. Un grupo familiar de tendas que estedes en Santiago, en Coruña. En Coruña tedelos en Rúa de Fisterra 99, en Rúa Arzán 94 e tamén en Santiago, en Rúa Nova de Abaixo, número 2. Aí vos atenden de forma presencial, e non tedes a web de Alita Comics. Así que, nada, pasados por ali, que hai material, hai de todos. Hai banda enseñada, hai xogos, hai novela gráfica, figuras, camisolas, en fin, de todo, friquerío vario. E tamén, dentro do friquerío, pues, hai cousiñas de videoxogos, de consolas de banda enseñada, libros sobre videoxogos e demais. Así que, nada, daciñas a xente de Alita Comics por xuntarse aquí cada xente de... Cada xente de Reconcheguimos, decir, con nos. No, pero bueno, que graciñas polo apoio. Nada, pois pues, seguiremos contando máis cousiñas de Alita Comics. E no que seguimos contando agora, aí está, volvemos a banda sonora. O que temos que contar, como sempre tamén, @reconchogamer nas distintas redes sociais, para comentarnos cousas como fixechedes hoxe o tema da música de xefes, que dixo, un tema ben específico da música de xefes. Sí, pero ten unha serie de cousas, eu creo que imos ver patróns hoxe nas cancións que hai. Primeiro, as emocións que nos traen, e logo hai recursos musicais aí que non hai que ter aquí o curso de CCC, de tocar a guitarra, que se pode entender, eu creo que se pode entender bastante ben. Eu creo que con isto xa podemos ir poñéndonos en música pues maliciosa. Pois veña, maliciosa, así que... Ou non tan maliciosa. Que? Ou non tan maliciosa. Pode ser que sí, pero eu creo que... Bueno... Pero con ritmiño, que os xefes ou ter ritmo ou non acaban con ti. Entón, imos comezar polanés, que é o primeiro que nos trae Lara, sona tal que así. Claro, eu cando vin a escaleta dixen, contra, esta non a coñezo. Isto pertence ao contra. Contra o Protector, como se chamaba por estos lares este xogo. Pois nada, que teño moi bo recordo este xogo, xogarranes. Esta música en concreto non é a do xefe final, non é a do malvado alien final que che botaba gambas pola boca, senón ¿qué? Dos... Sí, hai unha imaxe aí, terrible. Sí, hai un momento que o xefe final... cando estás na última fase, está a cabeza do alien e tache chuspindo mini versións súas, porque son gambas, o sea, por sempre. Vale. Pois esta canción realmente é a dos bosses previos que te ibas encontrando, que te ibas atopando polo desenrolo do xogo. A mí encantaba esta canción, parecíame aí super... Vamos, tiñas que meterle moita caña normalmente neste xogo, pero isto xa subía a emoción ao máximo.
sí que aparte en esta época eran dificultades muy de meter moeda, pero na casa. Sí. Metías o reset, dai o reset e variante. Non sei se destaca, claro, como moitos xogos de 8 e 16 bits, pois teñen ese tipo de sonoridade, a día de hoxe pois podes atopar versións de todo, versión cumbia, versión jazz, versión tal. Desta hai algunha particular que te queiras quedar? Sí, eu son das versión metal sempre, atopei algunhas pois que son unha chulada. Sí, vamos ver aquí. Sí, ten tanta nota por segundo que le está costando aquí. Que le costó YouTube. Internet colgóse aquí. Sí, sí. Bueno, pues nada, vamos. ¿Quién fa esta versión, sabes? Pues espera, que teño por aquí a chuleta. Sí. Una versión que está tocando con baixo, también con guitarra. O sea, un fai un poco aquí de toda esta persona. Sí, que aparte, este tipo de música sí que... Sí que da para hacer unas versiones súper chulas, normalmente. E incluso creo que muchas veces se tenga en mente que para que fuesen tocadas con una especie de banda de rock, o eso, agrupación tipo rock, claro, que tiene un son de aquella manera, pero va a pasar, luego, no escogimos nos, bueno, tiene una, pero no escogimos ninguna Final Fantasy, pero hay gente escogiendo Final Fantasy que luego daste cuenta, digo, esto como cuando puso un Nobuo Uematsu, estaba pensando en tocar como banda de rock, porque tan hay instrumentos luego cadradiños, porque cuando fas a traslación a instrumentos de verdad, que no, uh-huh. no meten notas de más. Era eso que tenía, no hubo una partitura. Ímonos, mira, aparte, esto hubo una. No una troleada, hubo una nova ahí do Portal Galego a Lingua que decían onte que iba a salir o diccionario de Pokémon, galego de Pokémon, usando los termos galegos dos Pokémon, las magias, efectivos, todo esto. Era un de abril, así que en abril, Aendo Burro vaya a John Amil, creo que ha sido. Muy tocho cambió el refrán, ¿eh? No me acuerdo. Pero que sí que salió o día anterior, o sea, o 31 de marzo, miren en una página que hay algunos ROMs modificados de xogos en... Bueno, que hay traducciones ao galego de algunas ROMs de xogos de Nintendo, de Mega Drive, a Super Nintendo, y xusto salirán de Pokémon Azul y Vermello, que es lo que nos vas a falar ahora no a siguiente melodía. Pues sí, estas melodías de Game Boy siempre me parecen una cosa muy curiosa porque eso, hay que sacar con pocos recursos unas melodías muy chulas. Esta en concreto no es tanto una música de combate, pero es la música que soa cuando estás no escondite do Team Rocket. Entonces vaya a ver o piribiribiribiribir o piribiribiribiribir y que estén escuchando esas ondas que dijo la gente que oye tenemos moviendo de batería, les digo sí, todas hay o piribiribiribir, o sea, una nota que de arriba y luego que eso se lo de Castlevania, pero aquí también sí, es que además era una tolemia esta fase porque era como un laberinto y además tiñas como unas flechas que cuando te movías por ellas lanzábanse, entonces no podías ir por donde te querías, era un rollo, tenías esta música de fondo, entonces era como para volverte tolo, vamos. Sí, este tipo de mapa, no, Bomberman también estamos muy habituados a este tipo de cosas, las bombas que pillan direcciones. Y claro, esto parece una versión acelerada que era de Vila Paleta o algo como se llama. A Super Creepy aquella, sí. Sí, como versión con compresa de eso. Bueno, no sé si quieres comentar alguna cosa más de este tema. No, bueno, eso, que el compositor es Junichi Masuda, que compuso pues casi todo de Pokémon. Pues eso, que otra canción para tolearnos, parece que sí, muy especialista en esto. Tenga yo dos eras. Espérate, escúchate un momento, saca ahí las palmas y os.
Pescando en roto. No, no. Ahí está. Adoro esta canción. A ver, esta non é vos. No, é verdad. Non é unha canción de vos. E tampouco son malos. Claro. Son un pouco a precuela do Yakuza. Sí. Por eso me gustan tanto. Estoy aquí, se ve un patrón. A ver, a mí me encantan los turcos. Yago ya sabe muchísimo que me gusta esta canción. Eso que había un veto por ahí de no íbamos a hablar de Final Fantasy. Pero. Dos etis, sobre todo. Yo dicen que no, que tenía que poner esta canción. ¿Por qué me gusta? Pues efectivamente, no es música que sonas, que encontraste los turcos no Final Fantasy muchas veces. Combates contra ellos son. Pois os que fan o traballo sucio de Shinra, e eso, non son tan malos, pero cando loitas contra eles, efectivamente, empezas unha música habitual de combate ou música de boss. Pero isto é cando os atopas, cando te atopas con eles ou aparecen en pantalla son esta música. E me encanta porque, mentre que todo o xogo é tan épico, e tes estos rivales tan superpoderosos, con esas cancións tan increíbles como a de Sephiroth, que todos coñecemos, tes pola contra esta música tan sosegada, pero desta xente que parece que che vai roubar nun calexón a túa carteira che de guiles, porque van de... é outro rollo totalmente. Entón, por eso me encanta esta canción. E non és moi fan do que fixeron con ela no remake, creo. No, a mí non me gustan as versións do remake. Non teño nada en contra do remake, vale? Xoguei, non gustoume moitísimo, pero en concreto esta canción creo que me gusta demasiado a canción original. Eu, no remake, hai unha en concreto, porque claro, isto, no remake de cada unha que había no Final Fantasy original, pois fixeron como 8, sí. Máis ou menos. En o Rebirth, 27.427 por cada unha. Wow. No Rebirth hai un pouco xa de diarrea demais de estas. Pero hai unha en concreto da versión que é xusto a de batalla, que, por exemplo, cando atopas o do pelo vermello, Reno, non? Sí. A Reno na igrexa. Enlazando coa Semana Santa da pasada. hai unha que sona que... O sea, é isto, acelerado, metenche. A mí esa gusta porque meten o tema de Shinra polo medio, que meten ta, e logo tamén alguna cousa do tema de batalla clásico que che ser. Entón, hai como mistura todo, está ben, porque temáticamente encaixa todo ben co que ves en pantalla, ten esa personalidade. E non entran cosas máis xenéricas de música de acción tal, porque sigue pasando o Rebirth, hai unha cousa es que se fa un pouco máis a xenérico. Pero sí que hai outra que lle perde a simplicidade que ten que en esta que funciona. É que a min gustame eso, porque me parece unha canción super atípica para presentarte a un malo. Sobre todo neste tipo de xogo, que eso, que todo é tan épico, é tan espectacular, é tan increíble, e despois están os turcos, outro rollo, total. Que isto vai xo fondo. Agradecemos a que ninguén do chat fixe un chiste con respecto a que somos nós tamén turcos, porque somos da Coruña, te isto. Xa está superado. Xa non é, tampouco é moito máis. Pois iso, vindo dos turcos, acabamos no... Yakuza, usted que está bien fuerte, vamos a escuchar, ¿no? Para. ¿Cómo no va por una canción de Yakuza? La música de ir al gimnasio, vamos, ahí a tope. Sí, concretamente esto sería de Yakuza. Cero, sí. Esta é a música dun dos bosses que é Kuze Daisaku, que é un dos xefes da mafia, pues un dos xefes da Yakuza que te tens que enfrentar a varios deles nun momento dado, e para min é das mellores cancións do Yakuza Zero de bosses. Vamos, xa falei do karaoke, que as cancións do karaoke van por outro lado, pero esta pareceme unha pasada. De feito, como a que tamén facendo buscar estes días e tal, como a que máis nombra a xente dentro dos primeiros Yakuza e tal. E a mí encántame. O compositor da música, o sea, de prácticamente non, de todos os Yakuza e todos os Judgment, Hidenori Soji, que de feito tamén estaba repasando agora antes os seus traballos, tamén fixo a banda sonora de Sonic Superstars. Ah, do último. Que no último, o sea, participan varios, non sei se é principal, pero bueno, hai mistura de conversaciones. De feito, o problema dos Superstars é que é un pouco desigual de ton a música.
Pues tamén pues, Nati López, Jun Senoue. Pois pues, un deles tamén do Virtua Fighter, tamén colaborou algunha vez, pero bueno, aí... Sí, Yakuza sí. Te moito de Virtua Fighter tamén. Sí, pero vamos, 100% de todos os Yakuza, que é distinto a persoa que compón as cancións do karaoke, xa digo, claro. Que son dos persoas distintos. Claro, iso é separar o artista da, do karaoke. Pois, indo tamén un que xogo que frenético, destes creo que só xoguei o 3 de acción, pero, bueno, que é un xogo que pide acción e demais, que como son os DMC. DMC, sí. Concretamente eso, o 5. Uh-huh. Pois... Ah, bueno, no, imos ver a movida de cando pasan cosas, sí. No, bueno, vai contando, porque estaba... Vale. No, xe internet non paguei. Entonces... Está cargando, sí, sí. Pois, bueno, Devil May Cry, o protagonista é Dante, e Dante ten un irmán xemelgo que é Virgil, ou Virgil, que é o antagonista de varios dos xogos. Neste no 5, pois tamén actúa como antagonista, pero na edición especial podías xogar con él, xogar desde, pues, desde o seu punto de vista. E que pasa? Cando te enfrentas a Dante, hai un momento que hai unha loita entre os dous irmáns, cando xogas con Virgil soa unha canción que é un rollo nu metal moi moi espectacular. Eu non xoguei o xogo, pero coñezo a canción. Vemos un momento que vai empezar agora en nada. Ven. Ahora facendo karaoke o de Yakuza. Sí, voto de menos xogar o Yakuza. De quen corre a cargo esta? Pois a ver, o Devil May Cry ten unha banda sonora coral, ten un montón de xente, pero esta canción en concreto é de Casey Edwards, quen a canta é Víctor Borba ten unha canle de YouTube que estuve mirando estes días e defínese a sí mismo como un cristián metaleiro, así que... Estaba pensando algún máis, eso me ocurre, pero ahora mismo no. Qué método de chistes de semanas antes me ha pasado. Pero, pues, llama atención. Sí, sí, perdón. Sí. No, porque iba a cambiar, porque realmente esto de meterle los bosses o rock está llegando ya a unos extremos nivel Sonic Frontiers, o último así grande que era de Humberto. Nu metal, hay nu metal. Sí, también vi un vídeo de eso, sí. No me acaba de encantar. Cierto que no Sonic sí que, por ejemplo, no lo mencioné, pero no Sonic Adventure, no es de Dreamcast, los dos temardos de jefe final. Lo que pasa es que funciona también de tema final, a vez que de tema principal del juego, pero sale no título principal, porque al final, como te vuelves Super Saiyan y cosas de esas, pues así como más ser de luz. Y demás. Iso, Bury the Light. En algúns casos, claro, en este caso, casi todo que puxamos son xaponeses. Sí, son xaponeses, básicamente. Bueno, salvo este último señor, como se chama? O cantante. Víctor Borba. O compositor é Casey Edwards. Casey Edwards, vale. Que non pertence a ninguna banda ou cosas destas así, non? Porque... No, pero de feito, eso, no, neste xogo aí, pues, tiña antes alistado hasta Kota Suzuki, Toshiya Terayama, Hiromitsu Maeva, Steven McNair, John Graham, Casey Edwards, Cody Matthew Johnson, Jeff Rona. O sea, un montón de xente aí. Cuéntase. E logo, non tocará no de hoxe, pero sí que é interesante mirar de artistas que teñen unha carreira de musical a nivel de ter un grupo de pop ou demais, que logo acaban poñéndose a compoñer, porque é moi interesante un dos integrantes do grupo Divo, Devo, estos que toman así como casco este e tal, que logo creo que fixa bandas dos Crash Bandicoot, de cosas destas, ademais, que dixen, ostras. Ah, sí, é verdad, que eso non habíamos falado del en algún programa.
Sí. Puede ser que en algún de bandas sonoras, pero no sé si os conviene esta, pero veo un dato. Pero luego también Beck, por ejemplo, que hay un show uh-huh. de plataformas o Sound Shapes, que creo que era de exclusivo de PlayStation 3, de internet también, que ten, son como fases que van con ítems con distinto ritmo, un obstáculo móvil con baixo, otro obstáculo móvil con batería. Y claro, son temas de Beck que eran inéditos a todo momento, uh-huh. luego salieron en un disco, pero en temas inéditos tal. También anotamos para la temporada 5 de Mike. Eso. Dito isto, ainda que hoxe estamos aquí na Lama de Seu, pois temos como sempre en espírito o Benres foi pasou no mal, Rita, pero ao quinto día neste caso volveu, entón ven aquí Rita, espero que estemos coitando agora entre nós. Hola rapaces, e moitas gracias Lara por recordarme a música de voz da que non podía deixar de falar. Refírome, por suposto, á música da batalla con Rafael do Baldur's Gate 3. Hell has its roars, hell, hell, effect in the cause, curtain falls, but hold your applause, squirm, squirm, for now down here come the claws. Dale, Rita. A batalla con Rafael prodúcese no acto terceiro na chamada Casa de Esperanza ou Casa de Esperanza, que é un nivel que está nos infernos. Neste nivel, o último combate para poder sair dos infernos e volver a Baldur's Gate é co mismísimo Rafael, un demo que te estuvo, digamos, intentando convencer para facer un trato con él desde o acto primeiro. Eu a estas alturas xa estaba hasta as pelotas del e quería desfacerme del canto antes. Esta música que acompaña a súa batalla final é bastante impresionante, porque Rafael é un personaxe moi teatral, con que lle gustan as rimas, que lle gusta o drama, gusta lle facerse a diva, e a súa música de voz reflexa isto ao 100%. Empeza con unhas liñas totalmente a capela unhas liñas que rezan: todas as vidas mortais expiran, as súas almas arderán por toda a eternidade, parafraseando, vamos, unha cousa increíble. Empeza así a capela, despois entra un órgano casi de iglesia, como moi, moi teatral, moi infernal, e os versos. Dicir antes de continuar que a música está composta por Boris Lavov, que fixo toda a banda sonora do Baldur's Gate 3, e os intérpretes son María Anastasova, que canta en outras cancións que hai no xogo, e Andrew Wincott. Andrew Wincott é o señor que lle pon voz a Rafael durante todo o xogo, sea o propio actor de dobraxe o que canta a canción do acto final de Rafael. A mí pareceme que este é un toque estupendo, porque eso como é como si Rafael cantara a súa propia canción de voz, porque é unha diva, porque yo lo valgo, L'Oréal, e así. Entre as cousas salientables da canción está que, aparte deste estribillo magnífico sobre as almas mortais, unha referencia nos versos a un refrán ou un chistecito, unha rima que Rafael fai en varias ocasións durante todo o xogo sobre unha gadoupa que cae sobre un rato. El referencia este mismo verso esta misma rima nos seus versos, como facendo referencia a que te vai a por fin a coller, cosa que lle sale mal, porque para sair do inferno tens que gañar esa batalla, así que non che queda outra que chupar hostias hasta que por fin derrotas a Rafael. Rafael é un inimigo que é un tipo fin, un demonio, un demo dos infernos, dos reinos olvidados, e ten 666 puntos de vida. Pega moi forte, é unha batalla bastante difícil, e a verdade é que a banda sonora pégalle increíblemente, porque é unha banda sonora super teatral, é como se estuveras nun escenario, os órganos con ese toque litúrxico, con esa tonalidade menor, infernal, é bastante increíble. Logo a orquestración é bueno, un traballo de orquestración así máis estándar con de música de voz, basicamente, pero é que o tono musical, o tono teatral que den vende a loita moitísimo. Para min foi o mellor boss final que loitei moito tempo, e ni siquiera é o boss final do xogo, que indecime é un boss opcional, que non tens nin que loitar con el se non te apetece, pero é o máis salientable de todos, porque foi un momento no que por fin entendín cando me decían en Dark Souls as bandas sonoras que expoñen os bosses fanche
fan que queiras, fan que non te canses de da batalla co vos, pois a min pasou aquí. Mira que non me matou veces Rafael durante o seu combate, pero eu volvía porque sabía que ao volver a esa batalla iba a volver a escoitar ese pedazo de banda sonora increíble. Un rumor que corría por internet era que podías lanzar o feitizo de silencio a Rafael e que eso facía que deixara de cantar, que sería unha cousa graciosísima, porque querería decir que a banda sonora é diexética, pero comprobouse que non era verdad, tristemente. Espero que vos dé moitas ganas de xogar a Baldur's Gate e, sobre todo, a romperlle aí a casa a Rafael e todas as súas posesións. Ala, que vos vaya moi ben. Ala. Una graciña Rita. ¿Te coñecía lo...? Eu coñecía este feito en concreto, es, o sea, vi un vídeo sobre este combate, a pesar de que estou escapando de todo Baldur's Gate para non spoilearme, pero é que me pareció unha fantasía. E aparte que é unha canción super de villano de Disney, totalmente. Sí. Que venga, algo así que podía ser Scar, pero podía ser Scar gótico, Scar de Notre Dame, un pouco sería. Sí, é Frollo, máis ben, sí. Sí, non me sabía como se chama, efectivamente. Aproveitamos para lembrar a xente que hoxe estamos falando de bandas sonoras de videoxogos, concretamente con música de voces, de vilans ou momentos así un pouco, pois, máis de momentos de xente menos edificante dentro do propio xogo. Imos ir agora, Xaco, que nos deixastes por redes sociais, imos coitar un poquinho e ver o comentario que nos deixades en Twitch. Os que estades en directo no Twitch, pois ainda podedes poñer alguna cousinha por aí, non sei se podemos coitar todo, pero bueno, intentamos facer o que poidamos. Imos con unha que eu creo que che vai sonar familiar, non sei se coñeces, pero seguro que familia che sona, que vai, esta que comeza aquí. Se arranca. Pues, che digo, saga. Un Final Fantasy. Un Final Fantasy. Es concretamente do 4, que é a batalla ya de Golbeza. Dos 4 reis de Golbeza. Pues aquí, Nobuo Uematsu. ¿Qué pasa? Estamos coitando a versión do remake que hubo para 3DS. Focal. Uh-huh. Os sons son un pouco distintos, pero sí, Nobuo, facendo as súas cousiñas, que nos comentaba isto era Lex Fanzalet polo Twitter, que mandamos unha aperta, que nos dixo: difícil escoller só unha, pero en honor a miña infancia vou dicir esta que está sonando do Final Fantasy IV, especialmente a versión de DS, perdón, que dixen 3DS, imagino que de DS, sempre me perdo con as consolas, primeiro a DS, despois a 3DS, pero despois a 2DS. Nintendo, gracias. Sí. Sí, Nobuo, bueno, en fin, que as, o sea, Nobuo as de bosses xa moi ben, as de batalla moi ben, pero logo ten a que se lle vai a olla, que son é a último boss. O sea, iso, aí xa en todas, porque de feito creo que ainda hai algún que nos vai poñer. Imos con un que non era final boss, pero era casi final boss, que nos deixa Maru Triana, que este de aquí. Bueno, arrancar un pouco pa diante porque empeza así lento. Este tamén ten un organiño de Isto é Final Fantasy Death, que é batalla de Seymour Omega. Isto é super Castlevania. Sí, moi, bueno, que de feito estaba pensando, un pouco coche fantástico tamén. Pero en fin, pois é que escolleu Mauro Triana, bueno, porque na foto que puxemos no Instagram, pois tiñamos aí un vinilo do Final Death. E tamén nos di que esta saga sí que non a teño tan traballada, que é a saga dos Tales of, concretamente, dicíanos de calquera desde o primeiro Sinfonia, pois o Fighting of the Spirit. Vemos o red organillo. É un pouco tema de Street Fighter tamén, verdad? Un pelín, sí que recorda, ten razón. Un pouco de Ryu, creo que é.
un poquinho. Tales of Symphonias, non estou trabocado, creo que de Play 2. Bueno, Play 2 e GameCube, o sea, de esa xeración. Creo porque me suena antes de teros acabado por aí. Pero en fin, que... Pues eso. Sí que yo te repegué, eso final también tenía un arquetipo más o menos. Sí, tenía un patrón, son, sí. Sí, luego incluso más finalistas, que son más futuristas, además, pues cambia un poquillo, además, que luego creo que intentemos algo más por ahí. Hay que decir, os que más shows que más soaron, bueno, no, o Hollow Knight, pero sí que te han salido más, pero sí que se te ha mencionado más música de voces en Hollow Knight, con otras cosas de racuncho que te hemos visto por aquí. Pero hoxe en concreto, pues destácanos, Carlos Cés, o tema de Grimm do Hollow Knight. A tope de órgano estamos hoxe. ¿Qué te parece? Es un temazo, ¿eh? Pero bueno, que estos temas así tan goticosos siempre... Sí, otro, yo lembro que era un, creo, cuando fijamos de reaccionar bandas nuevas y tal, meteran un que era ainda más gótico rápido, esto de tico, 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 o sea, otra vez organiño para arriba y para abajo y tal, pero sí que me he medido. Pero eso, o Hollow Knight, que al final es un Castlevania... Sí. Pero claro, que esta música mola mucho, pero es inevitable asociarlo a un show muy difícil. O sea... Teño que poñerme, que claro, levo aproveito a recordar que final de esta semana teremos vídeo co Metroid e o Castlevania. Estoy viendo co Metroid, digo, claro, son as mecánicas que ¿dónde está meu punto de agarrado, por favor? En fin, o Hollow Knight quedou por aí tamén, que empecé e quedou así. Espera que devolveu toda a banda sonora. Sí, meter un doble bombo de, sí. Uh-huh. Esto sempre a segunda volta con un doble de bombo, por favor. E demais. E logo, o xogo máis repetido, bueno, isto deixábanolo Carlos Cés, que nos decía tanto esta versión cincense de Green e tamén o Nightmare King, que tamén moi ben. Bueno, e o resto de cousas que hai do Hollow Knight. E di tamén, o Undertale, hai tantas que é imposible escoller só unha. E imos agora con varios comentarios do Undertale, non imos coitar todas, porque senón é un monográfico Undertale, e xa fixemos un poquinho un. El queda, que di que a máis complexa quizá é Death by Glamour, di Carlos Cés, e Lilium, di que pode ser Megalovania, que eu creo que é coñecida, ou esta que nos di agora, Spider-Dance de Undertale. É que Undertale, canto máis coita banda sonora, máis vou ter que xogalo. É que é un problema. Porque, de feito, a ver, eso, Megalovania, xa creo que temos falado dela cando estuve aquí Celia Rocha falando del. Creo tamén algún vídeo de recuncho de bandas sonoras tamén falamos del. E, pois, máis que se nos comentan, si, no, pero aquí hai trampa, que comenta aquí Farun, que é un flipio que se fai cuns poucos beats. Claro, aquí están falando un show que é do 2013, 14, creo. Sí, máis aquí hai trampa. Porque aquí xa hai cousiñas sonando que poden ser un pouco máis Super Nintendo, pero imos co seguinte tema, que aí se ve xa máis o truco, pero é unha fantasía, porque claro, ao final fai xa o trampantoxo. Este chamase Asgore, o tema de Asgore, que tarda en arrancar, por exemplo, non lo di a Alejandro Mejuto, que non o recomende, tamén Celia Rochataguas, que tamén se queda con... Bueno, Omega Lovine tamén se cita máis veces. E claro, este empeza así, bueno, arranco vos... Sigue vendo 8 bits por ahí. Con
parece una pasada esta canción. Claro, claro. No, no, pero que todo. Aparte, lembremos que este show o Undertale, una especie de efecto por casi eso, una persona que Toby Fox, que encarga banda sonora, programación, creo que casi todo. En resumen, Sinfónica de Londres. No Sinfónica de Londres, pero entra una fantasía, claro. Estás sonando que ilusión de que hay una limitación de The Sound, de repente, boom. Ahí está. Realmente non é xoga moi bestia, é como que estás cunha NES e de repente non rola un Super Nintendo. Realmente un pouco o efecto que xoga ese, porque logo xoga así con instrumentos moi tipo MIDI e tal, pero sí, crea un efecto de expansión e demais. Que isto gráficamente tamén hai algún xogo que xogaban a iso de xogar con gráficos 8-bit, pero logo que saltabas a noutra línea temporal e en 16-bit. Non me acordo con que xogo foi, creo que foi nun podcast que fixemos con Sa, pero non me acordo que de que iba a outra cosa. Bueno, en fin, Celia, ademais de decirnos este tema do Undertale, tamén nos di outro que é On Fine, e logo vaisenos por un tema que antes me deixou cambiar aquí o nome do arquivo, pero este de aquí que vaisenos o Breath of the Wild, que é o Dark Ganon. Imos coitar concretamente a fase 1, porque é un tema, claro, Dark Ganon ten varias fases, e aquí o que fan é coller o tema do Breath of the Wild, pero me tenlle un piano por enriba tocando as narices. E basicamente é a melodía do Zelda, pero hai un piano por aí metendo molestias. Que a do Zelda realmente case toda a banda sonora está feita con piano, algún como distorsión e demais. E claro, aquí aproveitan para meter violins un pouco máis presentes, pero os elementos que molestan son pianos todos. O sea, que é interesante como está a instrumentación do Breath of the Wild. E tamén escolle unha do no búho no final de todo. Isto creo que vou saltar ao minuto. Creo que arranca aquí. Aí está. Que isto concretamente é o The Extreme, chamase. E que claro, isto que che digo, isto no búho pensando en tocar como banda de rock. Sí. Aquí no búho faltaba con MIDI da PlayStation 1, porque isto é Final Fantasy 8, que entendo que será co último inimigo, que non teño claro se son megas ou son outras cosas que se vai ou llamáis. Deixámolo a quen saiba máis. E claro, xa non me acordo, xoguei a eso pois no 2000, xa non teño un récord. Xa. Pero bueno, no vou a nosa liña que sí, totalmente. Nesta parte quero ópera e quero rock, entón metí aí todo de repente. Esta non sei se entra no rexistro de xefes, pero bueno, apuntónos por aquí a xente de KinoCube, que di que en KinoCube, ás veces, para motivarnos, poñemos esta. Entón, imos ver se non motiva, con pertence ao Rogue Legacy. Vale. ¡Qué guay! Vale, esto es Lamprey, Ponce de León. Efectivamente, si no es de un boss, tenía que ser un boss. Tal. Anda por aquí Lilium, que acabamos de pinchar refinada de Spider-Dance. Buenas, Lilium. Y nada, pues eso, Rogue Legacy. Aquí. No me teño controlado para nada este. Sí, que está o Rogue Galaxy, pero claro, no, este, mira, aquí anda máis trampantoxo que pasaba en Undertale. Aquí, bueno, 8-bit tal, pero despois entrache aí a Mago de Oz, nada. En fin, bueno, moi ben.
Imo rapidiño, dinos por aquí, do demo. Porque andan no chat. calquera de Shadow of the Colossus, que non imos parar moito en elas. Al final, Shadow of the Colossus son 16 voces, pero, en fin, que xa temos falado delas, temos aí un día un xogo, tamén algunha das pezas temos analizada a banda sonora e demais. E logo, dinos esta que non a tiño controlada, do Portal 2, que se chama Bombs for Throwing at You. Que arrancan un pouco... A ver, para ser un xogo de puzzle xa ten o seu peso dramático. Eso, o asunto final é sacarlle o maquinote. Sí, sí. O maquinote ou metes a sinfónica. E logo un pouco melodías ás veces que dis... Estou probando darlle notas ao tuntún. Sí. No sé, vou saltar un poquinho porque tarda un chisco. Imagino que me entrou agora aquí. Ah, bombo negras tamén para darlle o... Que isto tamén no Street for Rage 4 pasa moito, pero tampouco vos é o pesado de Street for Rage 4, raro. Pero sí. Di, fala que ha pesado Yakuza. Sí, sí. No, bueno, os Nobuo Uematsu está aquí y tal. Máis cosas que nos deixan por aquí. Esta non a metín. Sí, aquí está aquí. Dinos Diego Bouzón, que está moi ben tamén a final do Chrono Trigger, así que vamos ir con ela. Vai sonar moi JRPG, eu creo. Cando con un pouco de moderniño, porque é un xogo Super Nintendo, así. Yasunori Mitsuda, este si está agora tamén. Creo que sigue en Square Enix. Sí, moi, a min é moi terreo, moi yo te repegué, a min le va moi faina, obviamente, pero... Sí. Fixo? Teria que mirar se Yasunori Mitsuda. Non sei se é dos que entrou cando marchou no Buu. Porque esta trame le corre un pouco a de Omega. De... O sea, de Seymour, do Final Death. Pero... Bueno, en fin. Teria que comprobar. Logo, nunha co intento. Quedan uns poquinhos. Tambén nos di Diego Bouzón. A final do Mega Man 2, que é lexendaria. Lendaria. Claro, Mega Man 2... Hai Willis Castle 1 e Willis Castle 2. Willis Castle 1 é a que eu, destas que me descubriu que fora Jenny Dorf, quedei encantado. A 2 é un pouco máis oscura, non é tan tanto, pero a 1 era... Non é español, pero é... O sea, temón 8-bit exprimindo todo o que ten. Quedan as dúas persoas que comentaron por aquí, que unha é Marco Sack, que nos dixe aquí varias, imos escoller unha. Se tes algo que dices ou algunha delas tamén non o dir. Primeiro, Megalovania, de Undertale, que xa comentamos. Que lle pasa ao Chrono Trigger? A ver, apagademe aquí o xefe. Comenta Plim Plim Plom, que Plim Plim Plom, pensei que era unha de infantil, destas dos contajuegos e demais. Non, polo visto, se buscas iso, saiche que é o tema de, creo que se chama Wing, do Dark Souls. Ah, tema orquestal e todo isto, un pouco que comentabas ti antes dos... Bueno, comentaba Rita, creo, dos Dark Souls. Temos tamén Germinus do Tears of the Kingdom, que entendo que xa do final do último Zelda. Contramos tamén do It Has to Be the Way do Metal Gear RR, que entendo que é o... deste de Raiden. Ah, sí, sí, o de Raiden. É outra canción tipo unha de Devil May Cry, tamén rollo nun metal así. Como de metal, con un pouco de industrial, por ese que aguante tal. Pero vou miro a outra que nos deixa, que é do momento 16-bit, que a verse, a xente identifica. De momento moi vos non parece. Isto é Rare. Isto é o Donkey Kong Country 1, que vai arrancando. E a do King K. Rool, que creo que non é o Galeón.
é unha chulada. E aparte aquí, casi por enriba pode entrar o tema principal, casi, que... Pero un pouco como que non. Podría entrar, pero non, porque ainda estaba malo. Ten aí un pouco así, como esa meta narrativa un poquinho. Que logo, non sei se o que sigue mandando un poquinho, pero ao final sí que notase que errer o ton que lle dá as personas e plataformas tal, porque o Banjo Kazooie tamén acaba metendo unhas sonoridades parecidas. Agora que estou aí metido nos Banjo Kazooie, tamén me mete aquí ambiente Donkey Kong, Donkey Kong Country. E ata aquí un pouco que roxo a xente de comentarios do bueno, eso, de comentarios de... Ah, non, falta unha. Perdón, sí, falta unha. Di por aquí, JPV, non é Final Boss, pero sí. Malenia, Elden Ring. Eu non escoitaba nesta. Eu non escoito, non me lembro a música. Este é revés. Tantas veces que xa voy que xa non escoita a música, xa escoita un pitido. Imagino que arranca. Pasa que hay veces que se morres antes, entón pues no. Eu pues seguro. No sé. Es que, bueno, es un chefe opcional para que no localice. Estéticamente para mí es dos boss más chulos tal, pero en fin, que no es fácil. Si quieres podemos lanzarnos e intentar hacer aquí una cosiña. Yo creo que entero no, pero podemos hacer así como bien. Tres minutiños de adivinar canciones también. Xente do chat, también podedes. Por favor. Porque esto a tope no tenía boa pinta. ¿Qué pasa? Que, claro, danche aquí 20 minutos. Realmente son 10 minutos de vídeo. Yo creo que podemos ponernos a intentar adivinar, pues, a primera columna por aquí. Ves que esto tiene varias columnas. Venga. Bueno, no, no se ve moito, pero a cosa que escoitedes. Espérate que ahora voy a poner para que se vea un poco más para seres humanos. Entón, isto como vai? Hay que darle a play quiz e van ir sonando músicas. Algúnas son, pues eso, 2 segundos que aparece aquí, outras son en 5, outras 4. Si, un pouco así. Había outra página que era mellor, pero misturaba música de videoxogos, de pelis, de series. Entón, como non tiñamos a ninguén máis para que investigase cales tiñamos que darle, non facer trampa, pusimos aí aquí. Que aquí, escoitamos, eu escoitei dúas para ver que se tiña boa pinta, e a la parte iremos xogar. Pues veña. Cando saibamos, a ver, bueno, a ver que pasa. Isto que vos entén e demais. Hai que darle, espérate, isto vamos, estamos aquí intentando que o rato nos faga caso. Vale, claro, isto non está pensado para xa empezou o tempo. Moi ben. Veña, vimos aí. Super Mario, aí vale, chegamos. Sí. Que isto non sei se xa vai automático, vale. Imos co seguinte. Ostras. Eu teño a teoría que é Mega Drive da primeira época, pero non me sei calé. Eu diría un Toy Jarn Angel, pero se tes alguna cousa, unha... No, todo para ti. No, a cousa que me soa un montón, pero creo que se escribe así. Toy Jarn Angel, bueno, algo recoñecido, moi ben. E xa estaremos co seguinte. Ah, xa sei calé. Xa sei calé. Chuchu Rocket. Chuchu Rocket. Mira, que esta escuite nada para mí, pero non... Chuchu Rocket, sí. Digo, que me soa moito. Non sabemos se está ben, De feito, non sei se podemos comprobar depois no momento. Vale, imos ca seguinte, que empezou a soar. Esta... E que claro, están caendo todas de Sega agora, Aí non vou. Bueno, pero facemos aí a dupla. Isto é o Outrun. Vale, eu confío en ti. Se me acolle que está ben. Se me acolle que está ben, vale, pois pues Outrun. Moi ben, gracias Lilium pola apoio. Si, sí, aí está Farun tal. Está moi alto para vos o volume. Dicide que isto estamos con unha, bueno, unha logística distinta. Vamos co seguinte. Sona moi Final Fantasy isto. Si, sí, sona yo te repegué. Non é Super Nintendo ou PlayStation. Tienes máis por aquí.
Es más da Nintendo Santa Clara, Rosalía. No sé, no tengo ni idea. Si no tenéis ni idea, damos ya a Lilium. No me suena, pero damos ya a Lilium. Damos ya a Lilium, así se está mal el culpa. Super Smash Bros. Entiendo que 64. No, se no pilla que no es, ¿no? ¿Cómo vaya cosa? No sé cómo va. Smash no es Super Mario Bros. Se escriba algo, cualquier cosa. Por ejemplo, voy a poner Chrono Trigger, que no entiendo si funciona esto bien. Se no coge, es que no es. Ah, vale. Okay. ¿Qué pasa? Si yo aquí FAP, paso siguiente, ¿no? Entiendo. O ríndome de todo. Lilium xogou a isto. Non sei. Bueno, imos. Non, que non lle dé. Réndome, vale. Son palabras extranjeras isto. Como saltamos? Non podemos saltar. Non podemos saltar. Ah, imagino que se poñemos un que non toca, vale, se poñemos un que non toca, o sea, con acertar o seguinte, dirános que o seguinte. Vou pensar que é así. Veña, saltamos. Veña. Vale, eu anterior non sei nada. Este non sei. Vale, e o que entra agora, imos ver. Imos ir saltando, a ver cantos pillamos. Así xa ata o final. Veña. Sí. Esto é Persona 4. Non, espérate. 20. Fue que está cantando Lilium aí en directo. Isto que é Persona. Persona cal. Colin, que... Ah, non, espérate. Isto é The Wall Ends With You. Ah. No sé, se está así, sí, mira, ya entendí. O entusiasmo entendí, ¿no? Entendí un entusiasmo. Mira, vale, sí, mira, suponemos va en orden, muy bien. Siguiente. Esta es la nueva de Coldplay que sacó, que volvieron sí, a lo acústico. No mismo. Estaba pensando menos. Bueno, pasamos. Se ha quedado chat. Nada, hemos tirado la directa, así sacamos todo bien. Tal. Ella. Sona moitísimo, pero no me ubico. Anterior. Nada, ¿no? ¿Un Castlevania? No. Ah, peña, Castlevania, ¿qué pasa? Ahora acertamos una que hay por ahí después, ¿no? No. ¿Castlevania 2? No. No. Vale, siguiente. No. Nada, ¿no? No. Vale, vemos cómo está Ken Rowe que tenía pinta de 8 bit. Yo creo que un Mega Man, no sé caldeles. Pon ahí Mega Man. Mega Man separado. No. Mega Man 2. Mega Man 2 y después. Vale. Punch out, dinos por aquí. Bueno, pero acertamos a todo Mega Man. Punch out, dinos. Muy bien ahí, Sislax. Muy bien ahí, Sislax. Sí, era NES, llamó ahí. Bueno, Master System podría ser también sonar un poquito así. A ver qué más. Esa era M80, creo. No tengo ni idea. No. Punchado, vale, voy viendo yo el chat. Vos podéis ir poniendo las anteriores, que total como hasta atrás también valen, y vamos recogiendo, vale, vamos tirando para adelante. Esto es Mega Drive. Mega Drive. Hang On, Super Hang On, no creo que sea esa. Es un show de Mega Drive de la primera época, que no yo tenía un sonido poniado bien, pero no sé qué. Super Thunder Blade, que parece muy... Dame agua porque sí. Bueno, quedan 13 minutos, como meto. O sea, podcast acá, Cavi. Seguimos. Wow. Tampoco, ¿no? Anterior. No. Super Nintendo o Mega Drive, está un poco ahí. Voy a poner Donkey Kong Country, seguro que... Ah, se paró coro. No, pero hay que acabar o... Perdón, dos, tres, no, eso trampa. Hay que acabar el podcast hoy. Es una cuestión de... Es un modo difícil que estamos llevando hoy. Siguiente, veña.
Ostras, non, No, a que empezou a soar agora é a de... Oblivion, no, Oblivion no, seguinte. Skyrim. O que sonou é Skyrim agora, sí. Hai que poñer toda... Non é Skyrim, non é do... No, a mí non me sonaba, pero bueno. Así. Xe, non estou tan bueno. No. Teño que poñer de Elder Scrolls. Non é, é Skyrim. É Halo. Venía un Halo. Sí. Collonos aquí un Halo. Era un Halo, sí. Efectivamente. Vale, que mistura... Claro, eu sei que... Como esta rapa aí? Algo físico. Como era o Museo do Videoxogo, fixemos un concepto como esa. O de Vigo. Claro, o de Vigo. Que dís? Bueno, seguimos. Non sei. Era unha canción de Muse. Ah, vale. Xa entendí a movida. Vale, Liro. O anterior... Era un Final Fantasy 6. Pode ser. Direiche que empezou a soar, sí, cale. 6 non, 5 non. No. 4. Era o 4. Era o 4, vale. Era o 4, non, sí. No, vai ser despois o 4. Isto que acaba de empezar a soar é Ristar, porque é dos meus mellores xogos, acaba de entrar así. Isto que te mardo. Xa non se fan pedazos como antes. Dinos por aí Perfect Dark. Sisla. Veña, pon. Moi ben. Ah, son antes por aí atrás. Moi ben, aí. Moi ben. Bueno, estamos xa para probar. Quedan 11 minutos. Hai que darme rápido. Veña, veña. Seguimos con a seguinte. Non teño ni idea. Por min, pues... seguimos... Podría ser sí. Monkey Island. Monkey Island. Non me cadra, é do 2. Sí. Do 2, metín un 2 e apareceu aí. Vais adiante, vais adiante. Vais adiante, moi ben. Moi ben. Así vamos. Es decir, non vixo no Halo, no, pero que Halo é, mini cosa. Pero que Halo é. Da que fixo. Vale, xa está, xa fixemos o chiste. Imos ir tirando pende, pois pues non dá tempo. Bien. Entón, se alguén sabe, ponen aí no chat, ímolo poñendo. Non? Anterior non? Non, podría ser calquera. Vale, mentras vou poñendo que empezou a soar Nights into Dreams. Que xa me pillou. Si, home, claro, home, Sega. Seguimos para adiante. Podría ser Sonic Adventure tamén, porque sona. Sona a Virtua Fighter. O 2. Pues non. Sona a Sega total, pero non sei cal é. Sona ou xogo de rol xaponés tamén. Un ano ou mesada de xa final tamén podía ser. Vale, seguimos. Novas do futuro. Esta era do Final Fantasy IV que acertamos antes. Ah, non. Uy, ¿alguna se ha dicho por ahí? No. Voy a probar Battletoads. Pokémon Fire Red. No. ¿No? No. Pero Halo 3. Ya está. No sé. Vale, seguimos. Nada, esto va a acabar. Castlevania Symphony of the Night. No sé si es Skies of Arcadia este último. Creo que no, No. Tienes por ahí el Chrono Trigger. Xa puxemos, creo. En un... Dinos aquí Final Fantasy 2.
No, que no mismo que intento poner tres paliños, xa me tenían que pillar algún. No, non é, non é. Bueno, sóname moitísimo. Pasa isto, logo resolves, non? Para si te ve, certino despois. Isto vai me dar a cabeza. Katamari, Damacy, igual. Joder. Ah, pois pues era alguna cousa. En serio? Era un de antes. Ah, bueno. Estáme vindo así retraendo. Bueno, en fin, seguimos para adiante. Imos pedindo sen que pare xa. Sen que pare xa, parina. Isto que... Isto soname moitísimo. Si. Super Mario igual non é. Super Mario Land tampouco vai ver. Xa está, xa provi. Va, tiramos. Xa que non sabe que grite. Si, sí, xa está. En fin. Sonar a lata. Game Boy. Unes. Game Boy. Donkey Konga. Green Fandango. Vale. Ah, esta cale. Esta sonaba muitísimo. Para perra, perdíme por aí. Vale, vale. Golden Eye. Esta. Vale. ¿Esto qué? Ah, Sonic 3, jolín. Ya está. Vamos. ¡Ostras! ¡Oh! Es donde... Esto, Este xo veino. Shadow of Colossus, non? Isto xo veino. Isto é Ghosts and Goblins. Ou outro. Esto xa é unha... Ostras, este é de xefe seguro. Dark Souls, por aí. Final Fantasy. Esto é TT de Crash Bandicoot. Esto é Tortugas Ninja. Tortugas me entraron. Este es un banjo, Kazooie, creo. Esto es... Esto parece ser calesta. Para sitio de... Es hacerte antes, vale. No sé qué le... Tekken 3. Ah, sí. Ni mejor. Ostras.
Streets of Rage 2. Te vas. Y Golden Axe. Vale, vamos a Smash Bros. Por ahí. Esa no es. Espera. King, de por aquí. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto farto? The Witcher no se entró antes, ¿no? No. Ay, que me suena muchísimo. Final Fantasy 9, sí, correcto. Sonó antes cuando... Lighton, ven. Ven, Google. ¿Qué es esto? Que estoy farto de saber qué. Smash Bros. Queda un minuto, ¿eh? El de Ocarina, un por ahí. Vale. No. Valkyria Chronicles, sí. Sí, que me sonaba por ahí. Mario Galaxy. Pikmin, miren por ahí. Muy bien. Está perfecto. Portal 2. No. Esto es Saturn, casi. Wild Arms. ¿Sí? Sí, sí. Nada, quedan 10 segundos. Esto es un Cristo. Sí. Ahí menos mal, siento atenta porque eu hai unha que estou farto de saber cale. Xa está, non? Eu sono unha por aí que sí que sei cale, pero non me salía. Sonic and the Secret Rings era que estaba eu tal, vale. Que máis sonou por aquí? Kid Icarus? Teño idea. Ah, de Morrowind. Mario Kart Double Dash por aí, Earthbound, Morrowind. Vale, que era que decía vale, que debe ser a mesma melodía que teño no tal. Estaba Wind Waker, o Persona 4, Metal Slug, por aí. Faltonos algún... Mira, soy Coden 5, Resident Evil Code Verónica, sí, que estaba para escoitado o Code Verónica agora. Estaba Grandia, o Ico, era, creo que o Ico era un que estaba aquí que me sonaba, pero... Ah, xa sei, porque o Ico non xogué... Buah, que fuerte. Sí, bueno, eu... Mira, escapouse un Sonic, eh? É o de Wii. Que non te vai facer caso. Un saúdo. No One Lives Forever! No One Lives Forever! Por eso me sonaba tanto. O que era en plan como Golden Eye, pero non era Golden Eye. Non era Perfect Dark, pero non era Perfect Dark. Da miña cabeza paso isto. Era o Golden... O No One Lives Forever, que xogaco. Que ainda comentamos. De redireo o Team Fortress, sí, pero non daba tempo. Bueno, pues mira, 39% facendo en versión speedrun de todos, pues nin tan mal. Este foi o xefe final de hoxe, Lara. Exacto, o xefe final de hoxe. Que había bastante de xefe final. Mira, empezamos en as 4 primeiras malladas, despois viño Star Fox 64, topo abaixo. Moi ben. Nin The Wall es Wii U, foi por aí. Bueno, pois ata aquí esta versión xogable do podcast de hoxe das bandas sonoras.
Nada máis que contar por aquí. Por lo demás, pues nada, agradecer, lembraros que a partir de agora tamén nos acompaña en forma de patrocinio a xente de Alicia Comics, que xa sabes que é a tenda, grupo familiar de tendas de banda deseñada de Galicia, que tedes dúas tendas en Coruña e unha en Santiago. Se non vos pilla preto, pues tamén tedes a súa página web alitacomics.com, que queda na descripción tamén aquí de este vídeo no YouTube e resto de plataformas. Nada, agradecerles tamén a confianza e que están aquí apoyando, pois, eso, divulgación de cultura do videoxogo en galego. Tamén, de paso, que agradecemos a Alita Comics, pois tamén a toda a xente que está no Patreon agora mesmo, xa sabedes, patreon.com/recunchogamer. Se vos queredes meter aí, pois ainda estades a tempo de votar o Mario que temos que xogar para facer un vídeo nuns días, que pecharemos. Esta semana, pois tamén sairá o vídeo que se votou polos Patreon sobre o Metroid contra Ovania, Metroid contra Castlevania, así que daciñas tamén a toda a xente que axuda esa que sigamos facendo aquí contido, ou tamén guiarnos un pouco que vos interesa ver. Logo, como queda o demais, pois xa está. Pois, a ver aquí, efectivamente, pasar por allí. Hai xente. nada máis, pois nada, completiño, xe tamén aquí a música de voces e demais. Quedamos emplazados para outra edición de música de Recuncho Gamer Podcast para o martes que ven, que nos levará, pois non sabemos. Mentres tanto, nada, iso, lembrar, domingo teremos vídeo de Metro contra Vania, andaremos polo carro Interplay estes días, que estamos aí presentando un proxecto, que a ver se sai ou non, que ten que ver con música, videoxogos, e aí queda. Máis información cando xa fagamos a presentación, a ver en que queda. Non podo contar nada, o sea, hasta que non sexa, non se pode contar, e aparte igual non tira. Nada, vicos apertas a toda a xente que estes aquí en directo no Twitch, tamén un saúdo a xente de YouTube e demais. Deixando nos comentarios tamén se sabíades algunha desta que intentamos adivinar, ou tamén algunha destas cancións de voces que querades sumar para seguir tendo a nosa playlist de xefes finais, para xa ir ao xinaxe ou facer toda esta cosa tal, e así con máis forza ou máis rabia ou que sexa. Nada, como sempre, Lara, graciñas tamén por pasarte por aquí un martes máis. Graciñas a vos por aturarme, gracias a todos os que participaste de xose, que nos deixaches un montón de musicotes tamén por aí. Musicote e logo aquí tamén sapiencia, que estamos sabéndonos moitas, pero vos tamén sabídes moitas, que todo, seguro que máis que eu. Todo repartido. Nada máis, pasada boa semana, vémonos na próxima. Nada, adeus. Adeus.